A voceira socialista pediulle ao concelleiro de Obras que dialogue cos veciños. Que si yo, a diferencia contigo, yo con los vecinos hablo, Javier, y yo me reúno con ellos y le cuento lo que hago, y tú no. Presas escúdase na decisión da dirección de obra e esta asegura que o anterior proxecto era inviable. Defenden cambios como a ampliación do espazo de aparcamento e aseguran que a modificación se debeu a motivos económicos. Ao final acabaron por aceptar a colocación de formigón en vez de aglomerado, pero opóñense a outras peticións. Burros na chorrada, non é burro, non vale nada, eso se puede meter, eso en cualquier caso se mete al final de la obra, que es pero no es una calle que tenga un tránsito acojonante para meter lomo de burro. Ahora lo que se ha comentado lo compruebo yo en el proyecto, lo que esté incluido, lo que no esté incluido y hacer números con la empresa, a ver lo que se puede hacer. Os veciños xa lle advertiron que se non se teñen en conta as súas reclamacións van parar as obras.